Estaba canso. Non soportaba máis o troupeleo daquel vagón. Tiña calor e había un cheiro insoportable a carbón e aqueles homes que viaxaban xunto connosco. Eu viaxaba coa miña nai, miña avoa e miña irmá recén nacida. Meu pai morrera recentemente, e sen el, e sen a súa labor, a vida no campo xa non era posible. Estaba adormecendo sobre o lombo da miña avoa, pero os pensamentos que rondaban a miña cabeza sobre a nosa nova vida na cidade non cesaban e non me permitían conciliar o sono.